Bueno, María, temos aquí un conto con unha hazaña moi difícil de, de levar a cabo. Eh? Vale. Cando contemos o que... Igual okay. non é tan difícil. Bueno, eh... bueno, pero eh, a imaginación aquí funcionou moi ben, pero desde logo gustoume. Eh? Veña, contanos, pues contanos. Mira, a... De Gemma Merino, a vaca que subiu a unha árbore. E a protagonista do conto é Tina, que é unha vaca. Claro, Tina que sube aos árbores. Tina é unha vaca moi curiosa. E entón, mentre as súas irmás están sentadas pastando erva tranquilamente, a ela gusta lle de descubrir todo, que curiosa. Entón, sempre ten ideas que as outras din imposible, ridículo, parballadas. O que dixen, eh? Pero, co ben que se está comendo erva fresca. Pero a tina eso non lle chega. Non, non, entón, Tenho que facer máis cousas. Un día, marcha a explorar polo monte, e atopou ali un árbol e dixo, pois pues vou ir, a, vou, vou, ir en riba a ver que é o que, que, que atopo e atopou un dragón encima da árbore. Encima da árbore. Cando por riba o, o dragón era vegetariano, non? E cando chegou a casa de volta, díxolle as súas, díxolle <laughs> súas irmás, atopar un dragón e que era vegetariano. E as irmás que dixeron, pois pues, o de sempre, imposible, ridículo, parballadas. Pero os dragóns bueno, dragóns non existen. A partir de aí non podes subir non a Seguir. Pois pues Eu pa non que podo seguir contando máis. Non, ben. non, non, non contes máis, toda pero que eh, lean este conto para, para ver. O que pasa? Que a vaca que suba a árbore e co dragón que, come que come E que os soños soren eh? ser posibles. E a veces, que intentalo, polo menos. Por, por, intentar que non quede. Así que xa saben. Suban ca vaca a árbore.